Ola a todos e a todas, eu son Laura Filloi, xornalista de Que Ciencia, e douvos a benvida a esta segunda xornada de Ciencia en Feminino, un ciclo de entrevistas e mesas redondas que organizamos en colaboración coa Deputación de Pontevedra. Esta iniciativa nace ao abeiro do 8M, o Día da Muller, e por iso todos os mércores do mes de marzo ofrecemosvos unha programación especial. Comezamos o ciclo Ciencia en Feminino cunha entrevista á neurocientífica Sonia Villapol e continuamos hoxe cunha mesa redonda sobre como espertar a vocación científica entre as nenas. Para analizar esta cuestión contaremos con 3 investigadoras galegas que nos contarán a súa experiencia. A primeira delas é Ana Freire. É directora do Departamento de Operacións, Tecnoloxía e Ciencia da Escola de Management da Universidade Pompeu Fabra de Barcelona e, ademais, é impulsora do concurso Visibilízalas, dirixido a centros educativos de todo o mundo para romper cos estereotipos de xénero. Boa tarde, Ana. Boa tarde, que tal? Moitas grazas por invitarme a esta sesión, tanto a Que Ciencia como a Diputación de Pontevedra. É sempre un placer voltar a casa, ainda que seña de modo virtual, e sobre todo co gallo do 8M. Así que moitas grazas e é un placer. Moitas grazas, Ana. Damos entón paso á nosa segunda convidada, Rosa Crujeiras. Matemática, directora científica do Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia, o CITMAGA, e profesora da Universidade de Santiago de Compostela. Benvida, Rosa. Moitas grazas, Laura, e tamén pois, o meu agradecemento á Que Ciencia e á Deputación de Pontevedra e parabéns tamén por esta iniciativa. Moitas grazas, Rosa. Damos de agora paso a nosa terceira investigadora, Vanessa Valdiglesias. É doutora en Bioloxía e coordinadora do Grupo de Nanotoxicoloxía e Toxicoloxía Xenética do Centro Interdisciplinar de Química e Bioloxía da Universidade da Coruña. Hola, Vanessa, que tal? Hola, boa tarde. Moi ben, moitas grazas tamén polo convite. Para mí é un verdadeiro placer estar aquí e tamén compartir o programa con as miñas compañeiras que coñezo e aprecio e son referentes, por suposto. Moitas grazas, Vanessa. Agora tamén contamos, ademais de con Ana Freire, Rosa Crujeiras e Vanessa Valdiglesias, coa participación da deputada de Novas Tecnoloxías da Deputación de Pontevedra, Ana Mejías, que ademais é enxeñeira industrial pola Universidade de Vigo. Entón, antes de rematar, de entrar de cheo no debate, imoslle ceder a palabra a nosa anfitrioa en representación á Deputación de Pontevedra para que nos fale un pouco máis deste ciclo de Ciencia en Feminino e desa extensa programación que ten a Deputación, non? Para este 8 de marzo. Adiante, Ana. Moitísimas grazas. Bueno, pois nada, tamén un placer de verdade compartir este espazo, este tempo con mulleres referentes, xoves referentes no ámbito da ciencia e a tecnoloxía, porque é absolutamente imprescindible, de verdad, que empecemos a ter unha xenda continua, constante, tratando de chegar aos nenos e, sobre todo, ás nenas, para transmitirlles a realidade. E a realidade é esta, que hai mulleres científicas, tecnolóxicas, que as oportunidades son inmensas e que temos que reforzar toda a comunicación e todos os programas e todas as actividades que podamos para poder inspiralas realmente en bueno, pues o que para nós é algo fundamental. Sabedes que a Diputación é un referente tamén a nivel de toda España como unha administración onde os principais valores é a igualdade e que é máis importante que pensar cara ao futuro nos nenos e nas nenas que en esa igualdade tamén profesional, en esa igualdade formativa que lles permita pues, abrir un horizonte, ¿no? de posibilidades e participar na transformación da sociedade e do mundo. Por eso que nós, dende a Diputación, levamos xa tempo traballando en programas en colaboración con outros axentes, pero que están moi orientados precisamente a tratar de seguir fomentando esta iniciativa. O programa Inspira STEM, que coa man da Universidade de Vigo, que trata de bueno, pues, achegar ás nenas pues, a realidade destos estudios a través da mellor forma, que é a experiencia de mulleres que traballan e que fan de mentoras
e que lles achegan pois, a súa realidade profesional, a súa realidade cando elas estudiaban, e que podan tener esas referencias femeninas. Tamén, no ámbito máis privado ou profesional, contamos coa colaboración da SIME para o proxecto Tecnolóxicas. E a verdade é que é unha gozada que institucións como relacionadas con o mundo industrial e profesional pois teñen a sensibilidade tamén de darse conta da importancia de empezar xa a loitar contra a fenda de xénero que hai nos eidos profesionais, sobre todo eso, nos ámbitos industriais. Entón, bueno, pues é un programa tamén que trata de incorporar o talento, o pouco, digamos, as pouquiñas rapazas que sí que ten claro que ao final son ese 20 e tantos %, ao final pues conseguimos que precisamente non sean unha minoría, sino que se visibilicen e darlles unha formación pois, de maior capacitación para que dean resposta ás necesidades concretas das empresas. E tamén, bueno, pues, a través de mentorización, programas de emprendemento, etc. E despois facemos cousas xa, pues, como estas xornadas que son como máis puntuais, pero que tamén teñen gran impacto, porque se trata tamén de, como dicía ao principio, ter un traballo continuo, constante, aproveitar, agora é o 8M, pero isto é traballo de 365 días o ano. Facemos actividades como o carón do programa Tecnolóxicas, pois que foi a Tecnolóxicas Week, non? Unha semana onde se faceron 10 actividades en 10 comarcas da provincia, porque tamén iso é moi importante, non? Non só pensar que o mundo tecnolóxico está centrado nos núcleos urbanos ou onde están ubicadas os centros universitarios ou de formación profesional, sino tamén ver que toda a provincia pois ten moitísima industria repartida por diferentes concellos e polígonos industriais. E, bueno, pois que mellor tamén que leválos a conocer esa realidade, a visitar, ¿no? E ver onde os produtos e onde, bueno, pois esa tecnoloxía de gran nivel que temos en Galicia, que se exporta a todas partes do mundo, pois se fai en entornos industriais onde fai falta profesionais, mulleres que desenvolven, pois eso, o seu traballo, a súa profesión en esos ámbitos, ¿no? E logo, por suposto, tamén, como non, el intentar motivar ou recoñecer o gran talento que hai nas estudiantes que moitísimas veces esforzanse e acadan expedientes académicos maravillosos, pois a idea tamén de recoñecerlos a través de premios como foi o COVID ata agora, que agora vai ser Power, onde se pon en valor, pois eso, ese tremendo, pues, no sé, expedientes de mulleres que, además, comenzan esas carreiras tecnolóxicas e científicas e con moitísima paixón, porque notase despois, cando nos resultados académicos, en seus plans de futuro, que queren chegar, bueno, ata o infinito e máis alá. Entón, pues, é importante tamén recoñeceles. E logo, tamén é certo que hai moitísimas iniciativas en todos os ámbitos, que ao mellor non son tan académicos, pero que tamén teñen a súa importancia como recoñecer a importante labor das mulleres do mar nos ámbitos da sustentabilidade, e outros colectivos de mulleres traballadoras que tamén contribúen con o seu esforzo a, bueno, pues a ir ao progreso e a dinamización da nosa economía. E sempre, bueno, pois coa vista posta en ser quen de modernizarse, de acercarse a tecnoloxía, o emprendemento. Temos os programas Marpeme de emprendemento, onde maioritariamente son mulleres, e a digitalización, e a tecnoloxía, e a economía circular, están nas súas bases dos seus soños e dos seus negocios. Así que, bueno, o sea, temos sempre a nosa xenda cuberta e planificada con actividades. Hoxe toca este maravilloso encontro, pero sí, está no centro da nosa actividade. Moitísimas grazas, Ana. Pois, despois deste repaso, non, desa actividade que fai a Deputación a prol, non, da igualdade, vamos ver como está toda esta situación das vocacións científicas nas nenas. Se vos parece,
vamos a acudir aos datos, non? Xa que falamos de ciencia. Segundo o Ministerio de Ciencia e Innovación, a maioría do alumnado universitario, é dicir, o 56%, son rapazas, son mulleres. Pero é unha cifra que varía bastante segundo as áreas ou as disciplinas de estudo. Un 25% aproximadamente en enxeñerías e arquitecturas, que contrasta considerablemente co 70% de ciencias da saúde. Entón, eu pregunto-vos, a que se debe isto? Seguimos arrastrando os estereotipos de que as mulleres son as que coidan, por iso optan por ciencias da saúde, os homes son os que pensan e os que inventan, por iso optan máis por enxeñerías e arquitecturas. Podes comezar, se queres, Ana Freire, un pouco con esta análise e logo pois xa imos participando todas. Vale, gracias por darme paso. Bueno, eu aquí, pola miña propia experiencia como docente en carreiras universitarias, creo que un punto importante, despois vos poñerei un exemplo de por que penso isto, de que falten mulleres en ámbitos tecnolóxicos e que non saben ou non se lles transmite toda a oportunidade laboral que teñen que se cursan carreiras tecnolóxicas. Todo o que poden facer, toda a aplicabilidade que teñen as carreiras tecnolóxicas, elas pensan que é algo, pois, quizá moi técnico, de programación, de estar un pouco aillada dos restos dos eidos, non? Nada máis lonxe da realidade, non? Vou vos poñer un exemplo que ilustra moi ben isto que vos digo, porque hai uns 5 anos, máis ou menos, xa non me acordo, con isto da pandemia, un perde un pouco a perspectiva temporal, pero creo que foi hai uns 5 anos, na Universidade de Pompeu Fabra, quixemos lanzar un grado novo de 4 anos, que era un grado en Enxeñería Matemática en Ciencia de Datos, non? E claro, nós tiñamos o problema que teñen todas as universidades, que no resto dos grados, pois a representación das mulleres era un 12 ou un 13%, excepto no grado en Enxeñería Biomédica, que aí era un 60%, non? Porque, claro, era Enxeñería Biomédica e Tecnoloxía aplicada a temas de saúde, bueno, empezamos co discurso de sempre, non? Entón, aí as mulleres si era a maioría. E, claro, nós tiñamos o medo de decir, vamos lanzar este novo grado en Enxeñería, Matemática, Ciencia de Datos, todo moi tecnolóxico e non vamos ter rapazas. Entón, había algunhas suxerencias que dicían quítalle o nome de enxeñería, porque se lle quitas o nome de enxeñería, perden o medo de enxeñería e seguro que se matriculan. E claro, eu dixen, pois non, porque un dos motivos polos que eu fixen enxeñería informática porque quería ser enxeñeira. Senón, ainda estás creando unha fenda máis grande que non haberá mulleres enxeñeiras, non? Entón, que fixemos? Fixemos un esforzo moi grande desde a universidade, fomos investigadoras a diferentes centros de secundaria, recibimos tamén a centros de secundaria na universidade e dábamos charlas contando non o que era o grado, os créditos que tiña o grado, as asignaturas que tiña, todo eso, senón que podes facer ti sendo enxeñeira matemática en ciencia de datos, non? E, por exemplo, eu poñía o meu caso que era aplicar a inteligencia artificial para mellorar a saúde mental dos usuarios de redes sociais, outra compañeira miña falaba de aplicar técnicas de visión por computador para detectar problemas en fetos, non? Bueno, moitos casos diferentes, non só no ámbito da medicina, senón tamén en ámbitos diferentes, non? E claro, moitas delas dicían, eu non sabía que con tecnoloxía se podía facer isto, non? Non sabía que se podería aplicar isto ao ámbito das finanzas, ao ámbito da sostenibilidade ou a moda, por exemplo, non? Bueno, pois fixemos isto durante varios meses para que visen pois, diferentes centros o que poderían facer se adicaban a este campo e matricularonse un 50% de rapazas na carreira. Ese 50% mantívose durante todo, porque algúns decían, bueno, a ver se aguantan toda a carreira, no? Que non se veñen abaixo despois do primeiro ano. Na Orla había 50% de mulleres, 50% de homes. Foi un esforzo grande, noutras, sí que é verdade que é unha carreira que igual non está tan masculinizada como enxeñería informática, porque, por exemplo, na Universidade Politécnica de Cataluña había un 30% de mulleres, en Coruña, que creo que saiu un ano despois, me parece que estaba en torno a un 20 e pico % de mulleres, que xa non está tan mal en comparación con a enxeñería informática, non? Pero sí que é verdade que, bueno, nós creo que este esforzo que fixemos de dar a información práctica de a que te podes dedicar, mira para que serve a tecnoloxía, non? Mira casos prácticos, exemplos.
que é algo fundamental e que creo que non se está facendo ben, en xeral, desde primaria xa. Concordades, por exemplo, Rosa, concordas con isto? Ti que ves dende as matemáticas, non? É dicir, que tamén é un dos campos nos que históricamente houve menos representación feminina, non? Polo menos no que a cifras compete. Sí, e concordo plenamente, además me gustou moito que Ana puxera este exemplo, eu volo traslado ao ámbito das matemáticas. Fai 2 anos, a Real Sociedade de Matemática Española elaborou o libro blanco das matemáticas e hai un capítulo moi interesante que é sobre a perspectiva de xénero, non? Na formación das vocacións matemáticas. Fixeron unha enquisa un pouco para tratar de identificar cales eran as áreas nas que tiñamos que traballar, cales eran os grandes retos que tiñamos como comunidade matemática para atraer esas novas vocacións. E un dos puntos que se nos sinalaban como unha das cuestións que limitaban o acceso das mulleres, neste caso, os estudos de matemáticas, era a pouca percepción de utilidade social, que vai moi en liña co que dicía Ana. No momento en que as mulleres non vemos que isto sexa útil, e isto a min para que me serve? Que podo aportar eu? Pois era algo que as retraía. En matemáticas, neste momento, na Universidade de Santiago de Compostela, aínda mantemos cifras de en torno ao 50%, pero sí que xa se está notando unha caída dende fai uns anos no número de mulleres matriculadas tanto en Madrid como en Cataluña, digamos que son as que acollen o maior volumen de estudantes de matemáticas. E ben moi ligado, se explicaba tamén na enquisa que se fixo para o libro blanco da RESME, ben moi ligado a este tema que dicía Ana, saquemos yo de enxeñería. No momento en que empezamos a tecnificar a carreira, isto tamén retrae moito as mulleres. Pero o primeiro punto, o primeiro problema que vían era a falta de utilidade social que percibían das matemáticas. E isto temos que revertilo. E apuntaba ahora Ana unha cuestión ao final. Temos que revertilo dende moi pronto, porque moitas veces os nosos esforzos van dirixidos ás rapazas preuniversitarias, non? Pero que eu creo que hai que actuar moito antes. Hai un estudo da OCDE do ano 2015 que en nenos de 10, 11, 12 anos, non? En estudos realizados sobre nenos e nenas, independentemente de que elas teñan un mellor rendemento en matemáticas, algo totalmente obxectivo, non? Con valoracións, con cualificacións que obteñen nas materias, elas percíbense con menos capacidade. Entón, hai que actuar moi pronto e dende o caso das matemáticas, e eu creo que debe ser algo generalizado tamén polo que comentaba Ana, todas as STEM, temos que facerlles ver que dende a tecnoloxía tamén podemos aportar moito á sociedade e ao desenvolvemento do noso país, da nosa contorna. Eu creo que é fundamental que teñamos isto en conta. E foi un resultado que foi sorprendente, non? Decías, máis aló de que poñamos referentes e demais, que tamén hai que ir nesa liña, pero isto, a min, eu dedicándome a isto, que vou a poder aportar? Está moi claro que un pode aportar cando se dedica á medicina, non? Está tamén moi claro cando se dedica ao ensino. E mentras as matemáticas teñan como principal saída o ensino, aí estamos as mulleres, as que entramos a finais do século pasado na titulación e vamos todas de cabeza ao ensino. Non? No momento en que a cousa se empeza a poñer máis en plan consultora, tecnolóxica, non sei que, entonces, cuidado que isto xa non o percibimos para nós. Entón, eu creo que aí Ana apuntou 2 cuestións que no seu caso no ámbito da enxeñería, no meu no caso das matemáticas, penso que coinciden plenamente. Ana Mejías, ti que ademais tes ese perfil, non, de enxeñeira, que podes engadir a isto que nos contan Ana e Rosa? Sí, absolutamente de acordo, porque además eu isto tamén na tesitura como profesora da universidade moitas veces de contarlle a institutos, coles ou visitas que veñen, pois, bueno, que é enxeñería ou motivalos e motivalas, non? Entón, absolutamente de acordo, porque levábamos moito tempo dicindo, bueno, pois a ver, vamos a hacer un PowerPoint cheo de estos son os grados, aquí estas son as materias, e podes traballar aquí, e dices, vaya rollo, non? E despois había outro elemento que era os enxeñeiros e enxeñeiras resolven problemas.
bueno, o sea, iso é xa o culmen da motivación, é unha vida para estar resolvendo problemas. E agora cambiamos absolutamente todo eso para precisamente ofrecerlles cal é a realidade do mundo, cales son os retos e que cousas se poden hacer dende a tecnoloxía, dende a enxeñería, non? E, ademais, hai algo que é moi importante que además tamén decíamos, cando ves cousas útiles, porque as mulleres tenemos esa vocación, ¿no? de, bueno, isto para que vale, ou esta profesión que aporta na sociedade. Por exemplo, a inteligencia artificial, os grados de inteligencia artificial, porque claro, decir unha rapaza, estudia informática, pensa, non sei, diante dun ordenador, que fago? Entonces, é moi difícil, non hai que hacer un esforzo grande, pero agora con a inteligencia artificial que hai moitísima divulgación sobre todo o que fan pola medicina que é especializada para as persoas, salvamentos, recoñecementos de caras, salvamentos en situacións de catástrofes, es decir, os drones, os robots, todo eso. Ao final dices, caramba, ou incluso eso, con o cambio climático. Entón, empezamos a descubrir que realmente eso é o que eu me quero dedicar. Eu me quero dedicar aos cuidados, pero quero dedicarme aos cuidados do mundo, unha visión máis amplia. E sí que concordo absolutamente en que hai que empezar desde moi pequeniñas, porque senón, despois, xa cando están decidindo que si van letras, ciencias, que si bioloxía, que si tal, aí xa están como, moitas veces xa como moi condicionadas ou lles costa decir, e agora me están contando isto, non sei, dame medo. Entón, é desde pequerrechas, cando ten que disfrutar dos experimentos, do placer das matemáticas, de ver que os cálculos saen, cando temos que realmente lograr ese reforzo e esa visión para as nenas tamén. Claro que sí. Podes poñernos o contrapunto, non, Vanessa? Que ves máis dun ámbito un pouco máis distinto, non? Elas veñen da enxeñería, da informática, da matemática. Ti ves da bioloxía. Como ves ti dende o teu prisma? Bueno, coincido plenamente coas miñas compañeiras. É verdade que hai moito descoñecemento do que son as enxeñerías, o que son as carreras tecnolóxicas. É verdade que hai que actuar en nenos e nenas moi pequenas. É certo que eu veño dun campo, dun ámbito biolóxico, tradicionalmente de área da saúde, de biosanitaria, pero por cuestións da vida, agora soy profesora dun novo grado na Universidade da Coruña que empezou hai 3 anos, o grado de nanociencia e nanotecnoloxía. Eu xa levaba traballando en nanomateriais 10 anos ou máis, pero agora hai un grado que se chama nanotecnoloxía, nanociencia e nanotecnoloxía. E aquí ven tamén unha anécdota, que é curioso, pero por primeira vez os nenos, os mozos son máis que un porcentaxe máis alto que de mozas no grado de nanociencia e nanotecnoloxía, que é a única carreira de ciencias da Facultade de Ciencias no que os homes superan as mulleres. Tamén nos fixemos esta pregunta de por que será isto. Isto é porque ten a palabra nanotecnoloxía, simplemente porque realmente é a mesma bioloxía pero aplicada a escala nano, o sea, nanométrica, a mesma química pero aplicada a escala nano, a mesma física aplicada a escala nano, pero introduciron a palabra nanotecnoloxía e iso parece que asusta. Penso que é verdade, que as mozas, non sei se a sociedade, non sei sesgos dende a infancia, non sei moi ben, probablemente un conxunto de todas estas cosas, pero sí que é verdade que as mozas teñen medo ás carreras técnicas. A parte de que non as coñecen, sí que penso que cando chegan a hora de decidir, elas senten que moitas veces non son capaces de hacer frente a unha carreira técnica por dificultade, porque non van con elas, por lo que sexa. E sí que é verdade que eu vou moito a colexios, a dar charlas sempre que podo, que non teño moito tempo, pero sempre que podo procuro ir, porque de verdade penso que é importante toda esta labor. E noto moita diferencia cando vas a falar a nenos e nenas de primaria, onde participan máis ou menos todos e todas, preguntan todos e todas,
non se calan nada, además preguntan, bueno, calquera cousa, basta que seas científica para que te pregunten absolutamente todo. Pero despois pasas a eso, sobre todo a bacharelato, e as mulleres calan completamente, non levantan a mano, non preguntan, hai unha diferencia considerable, xa na actitude. Entonces, eu sí penso que hai algún problema e que hai que ir ao principio de todo. É complexo porque hai moitos factores que interveñen e probablemente, pois eso, hai sesgos que están moi metidos xa na sociedade, moi difícil combater todos estes sesgos, pero tamén penso que hai cambios. Nos últimos anos eu tamén notei alguna cosa, algún cambio, pero sí, é complicado. Falades de que hai que actuar, non? Nas etapas temperás, de que as mulleres ás veces teñen como esa falta, non? De confianza nas súas propias habilidades para facer carreiras técnicas. Quizáis isto pode ter que ver, que creo que o mencionaba Rosa un pouco de forma transversal, coa falta de referentes, e sobre todo co teito de cristal, porque se nos remitimos outra vez aos datos, só o 23% son directoras de centros universitarios ou rectoras. É dicir, isto tamén pode xerar, non, a sensación para rapazas de que é difícil chegar ás veces a onde lles gustaría chegar. Non sei que tes que dicir, por exemplo, Rosa, a isto, non? Ti que é esa parte directora científica do CIDMAGA. Bueno, eu son unha de 18, son un 5,5%. En todos os centros de matemáticas de España non hai ningunha directora. Hai subdirectoras, hai secretarias académicas. Eu estive rastreando un pouco na historia, creo que non houve directoras. Eu creo que temos que visibilizar a nosa labor, pero a mí me dá tamén un pouco de medo como transmitimos os referentes. Eu creo que os referentes, os modelos de referencia teñen que ser alcanzables. Eu fai un par de semanas, bueno, por mor do 11F, estiven dando unha charla no Coliseo de Noia, e en un momento preguntei, bueno, se eu vos preguntar agora 5 nomes de científicas, que me diríades? Entonces, xa oes Marie Curie e despois a risa nerviosa. Se os referentes que poden dar, o sea, é ese máximo que só chegou ela, vale? Son inalcanzables, non? Eu teño dificultades aínda para montar ese discurso, non? Ti podes achegar moito sen estar arriba no cumio, non? Se pode facer moito sendo soldado, non? Ti podes aportar moito. Porque se temos en conta esa falta de autoestima, que vos dicía que eso está no informe de 2015 da OCDE, non? Independentemente de que os números digan que ti eres mellor que o teu compañero, ti te percibes peor, non? E encima, os referentes que achegamos están a ese nivel, non? O que non teño claro é como podemos normalizar eses referentes. E eu creo que aí hai dúas cuestións importantes. Unha é, como sociedade, que nos aportan os medios? Por que apenas hai voces de expertas, non? As mulleres opinamos, pero damos a voz como expertas. Non somos maioritarias na opinión experta, non? E despois, a nivel educativo, o que comentaba Vanessa, ese cambio de actitude, que eu tamén percibo cando son máis pequenos, cando te vas a primaria, aparte de que te meten en cada compromiso ás veces, non? Porque como eres científica, pois, pero a medida que vai aumentando o nivel, elas calan. En a universidade, eu tardei moito tempo en darme conta. Calqueira pregunta que facías, sí, os homes responden, elas non. Entonces, sempre te levabas a sorpresa final, non? De os talentos ocultos, que hasta que pides unha entrega, hasta que fas un examen, non acabas de ver o que, bueno, pois, o talento que tes pola parte feminina. E eu creo que aí, que no sistema educativo, eu non sei se o profesorado ten formación para poder lidiar contra eses nesgos de xénero. Eu, como profesora universitaria, non a teño que buscar. E creo que é importante, non só na etapa na que estamos nós, que somos as tres docentes, pero
eu teño un neno en primaria e unha nena en infantil. Eu non sei se os seus profesores son capaces de manexar isto, se teñen esas ferramentas. Porque eu podo ir un día a un colexio, pero as mestras e mestres están todos os días con eles, non? Entón, eu creo que tamén é un aspecto importante no que tamén hai que traballar. Como sociedade hai un montón de nesgos, un montón de mensaxes que as cousas foron mellorando, non? Como dicía Vanessa, pero aínda queda moito por facer. Entón sería un pouco buscar referentes no día a día, non? Non só esas grandes estrelas, non sei que opinas, Ana Freires, estás de acordo con isto que apunta Rosa? Bueno, completamente. Estou de acordo con moitas cousas, pero bueno, vamos paso a paso porque a verdade é que foi super interesante todo o que acaba de decir Rosa. Primeiro, referentes cercanos. Nos diriximos un proxecto desde hai xa 7 anos que se chama Visibilízalas con W de web. É un concurso destinado a centros de primaria e de secundaria para xerar referentes nas nenas e nos nenos, porque tamén eles teñen que coñecer estas mulleres, non? E precisamente o que lles pedimos é que, bueno, teñen que construir unha páxina web con perfis de mulleres profesionais traballando en STEM. Pero o que lles pedimos é que sexan referentes cercanos, contemporáneos, cercanos a eles, a elas, non Marie Curie ou Heidi Lamar, non, que sexan, pois, alumni do centro, as súas máis, tías, veciñas, coñecidas, xente do seu pobo ou da súa cidade que traballa en temas de tecnoloxía. Por qué? Porque é o que decía Rosa, son moito máis cercanos, o impacto é moito maior. Estes nenos neste proxecto en particular fan entrevistas con elas, moitas delas van ao centro, ven os nenos, non? Bueno, é un proxecto moi bonito precisamente tamén por eso, non? Pola calidade, pola, como se recibe a estas mulleres nos centros, como os nenos abren os ollos cando elas empezan a falar do que traballan e non necesitamos pois directivas das grandes empresas multinacionais, non? Simplemente pois xente que estudou unha carreira tecnolóxica ou que se reinventou máis tarde, pero que agora utiliza a tecnoloxía para calqueira fin, non? E creo que precisamente mostrar esos referentes cercanos é algo que tamén falta. Non podemos botar toda a culpa aos docentes, porque obviamente sí é posible que falte formación en como transmitir todo o tema tecnolóxico para xerar vocacións, pero obviamente non podemos botar toda a culpa aos docentes porque, pobre, xa fan bastante e xa enchen as súas horas con todo o seu traballo, non? Pero algo que dixo Rosa que mencionou que é moi importante tamén é o papel dos medios de comunicación. Os medios de comunicación teñen un papel fundamental nesto. Non só os docentes ou os pais e nais, senón os medios de comunicación que, claro, teñen unha influencia non só sobre os nenos e nenas, senón sobre toda a sociedade en xeral. A mí gustaría pedir que non solamente entrevisten as mulleres ás veces pois no 8M ou o día 11F, non? Senón hai un caso especial en temas de tecnoloxía, de ciencia, do que seña, non? E se necesita un experto ou unha experta, pois que chamen a unha muller. Que non a chamen polo feito de ser muller, que chamen polo feito de ser experta, non? Porque así non se... é a mellor maneira de visibilizalas e de xerar referentes nos máis pequenos e nos máis maiores. E eso irase realimentando e creo que é unha maneira moi efectiva de que todo funcione. Vanessa, tes algo que engadir a isto? De acordo coas compañeiras? Están as referentes o suficientemente visibilizadas ou son demasiado inalcanzables? Estoy completamente de acordo con que din. Sí que gostaríame volver á pregunta túa anterior de a diferencia entre as ramas biosanitarias e as técnicas. Penso que este é un punto bastante importante e diferente. Porque é verdade que nas ramas biosanitarias comenzamos moitísimas mulleres. E non é unha cuestión, penso eu, non é tanto unha cuestión de referentes, porque penso que calquer neno, calquera nena pode ver médicas, biólogas, personal sanitario femenino. Creo que é máis habitual ver mulleres no laboratorio de bata blanca. Non é tanto un problema de referentes e, sen embargo, seguimos a ter o mesmo teito de cristal que en todas as demás carreiras. Entón, penso que aquí hai outros moitos factores que están a xogar.
Só un apunte respecto ao que decía Ana, é verdade que non podemos botar a culpa aos docentes, pero a mí chámame moito a atención que o meu neno de primaria segue a usar os mesmos libros coas mesmas persoas neles, e non só científicas, de científicas xa non hai, pero músicas tampouco hai, pintoras tampouco hai, quero dicir, non sei, hai máis de 30 anos que estudei eu, non pudiron engadir mulleres a esos libros de texto, por exemplo, que estamos aquí mulleres e mulleres a visibilizar o traballo de outras mulleres en na historia, non hai mulleres ao longo da historia que podanse engadir esos libros de texto, eu penso que sí, pero hai moita deixadez tamén nisto. Nos medios de comunicación é verdade que falta moitísima experta, pero tamén é verdade, polo menos no ámbito no que eu traballo ou as persoas que eu coñezo, que hai moito... As mulleres somos como máis reacias a exponernos nos medios de comunicación. Temos moitas máis inseguridades. Que isto tamén, nunha carreira investigadora que é longa, que é moi competitiva, que é moi exixente, ao final tamén vai facendo, bueno, é unha das razóns polas que vamos desaparecendo desa carreira investigadora, porque vamos perdendo oportunidades por o síndrome da impostora, por moitas destas cousas que aparecen. Entonces, nas ramas biosanitarias, bueno, supongo que nas técnicas tamén, pero xogan moitas máis factores que van facendo que todas as mulleres, empezamos moitas, bueno, cada vez empezamos menos, tamén hai que dicirlo, pero empezamos moitas, pero a postos de directivos, a ser catedráticas, a ser xefas de grupo, a ser directivas de empresa, chegan moi poucas. Hai moitos factores que intervenen nisto. É complicado, sí. Pero bueno, aí estamos. Ana Mejías, que podes achegar a isto, non? Falando, pois, da falta, entre comiñas, de referentes, pero tamén dos teitos de cristal e como isto pode influir, non? Nas nenas que van escoller que queren ser no futuro. Claro, a ver, aquí eu que comparto absolutamente todo dito, porque ademais creo que estamos comentando dous liñas moi relacionadas, pero un pouco diferentes. Respecto a primeira idea de que faltan referentes, totalmente de acordo que despois de tantos anos, os libros de texto sigan sendo cas mesmas imaxes e as mesmas científicos ou inventores ou pintores, artistas ou filósofos, non? Entón, eu penso que necesitamos xa un pacto e un compromiso por parte de moitos axentes para ir transformando isto en medios de comunicación, administracións, familias, educadores. Hace falta, pois, yo creo que fai falta eso, xa un compromiso para ir transformando todo isto. Nos na Diputación, evidentemente, pois, temos ideas e dicir, pois vamos a lanzar un libro que se chama 365 días, 365 mulleres, onde, bueno, pois podes achegar ese material aos colexios, aos centros educativos, para poñer en valor todos estes referentes que faltan. Pero tamén comparto a idea de que cuidado con Marie Curie de aí para arriba, sino que claro que sí, a historia merece o respeto e bueno, o poñer en súa posición a todas estas grandes e ilustres científicas, pero as do día a día son as importantes, porque cando estamos falando de rapazas e rapaces de pouca idade ou xente adolescente, a verdade é que tamén comparto, decir, e ahora ven aquí a directora de non sei que a falar da súa... Dices tú, esta señora que ten, non sei, é unha señora maior de 50 anos. Entón, nós que facemos na Universidade de Vigo, elas fan Cientén, unha xornada de talleres nos ámbitos científicos e tecnolóxicos, pois nós o primeiro ano caíamos no erro de, pois o profesor, a profesora experta vai levar o taller, pois non, agora ponemos as estudiantes realmente a practicar con elas pois os experimentos, as tecnoloxías, os rapaces que están facendo doctorado, e claro, xa a visión é distinta, porque nos ven a nós, as profes, pero ven a esas rapazas, e a comunicación é moitísimo máis fluida, non? Entón, eu penso que as referentes teñen que ser moi amplios e de todas as idades. Esa é a importancia. E segundo,
respecto a ese teito de cristal, claro, é que é un factor que creo que todavía non comentamos e que cando empezamos unha carreira científica na universidade, etc., pasa algo que cando chega a maternidade, e cando chegan os cuidados das persoas maiores, que mo fai? Entón, ao final, mentres vemos que compañeiros van medrando, facendo artículos, proxectos, etc., a nós temos que combinar con outras actividades. Entón, empezamos a quedar un pouco rezagadas e perdendo, entre comillas, tempo. E claro, despois recuperar ese tempo ou non perder de todo o tren é o que costa, non? Entón, eu penso que o tema da conciliación é o factor absolutamente clave para que despois, unha vez que as nenas, as chicas, escollen eu quero dedicarme a esta profesión porque me encanta o que podo facer, etc., teñan despois as mesmas oportunidades de medrar laboralmente que os homes, porque teñen estos cuidados e estas responsabilidades compartidas. Se non, vale, estarán facendo unha profesión bonita e, bueno, mira, xa non estudiei letras, me fui por tecnoloxía, sí, pero quedome nunha escala limitada. Entón, creo que as dúas liñas, por eso digo que son diferentes, pero despois cruzanse. Vale, ahora soy científica, soy tecnóloga, soy enxeñeira, soy doutora, soy investigadora, pero quedome reducida ou limitada en a evolución profesional. Pero, bueno, o compromiso de moitos axentes teñen que ser. E absolutamente de acordo, vamos, temos que hacer unha revolución xa para que os libros cambien. E se hagan unhas reedicións novas e ver caras de mulleres, artistas, científicas, tecnólogas, astronautas, inventoras, unha maravilla. Claro que sí. Sí, esa é a gran petición, Ana. Tal vez podedes axudarlle, non, as nenas que nos vexan, contando un pouco como foi a vosa experiencia, non? Retrotraendo un pouco o pasado e como vos decidistes estudar as carreiras, non? Que estudastes. E tal vez así, pois, logremos suplir un pouco a carencia deses libros de texto dos que falamos, non? Que vos escoiten a vos de primeira man. Vanessa, podes comezar ti, non? Contando esa experiencia. Por que decidiches estudar bioloxía? Bueno, o meu foi vocación dende moi nena. Dende moi nena, antes incluso de saber que era a bioloxía ou que significaba a bioloxía, eu só sabía que me gustaba a natureza, os seres vivos, entender como funcionan as cousas que nos rodean, entender por que as follas son verdes ou por que o ceo é azul, todo isto. Despois, anos despois, o meu pai foi o que me dixo isto do que ti falas se chama bioloxía. Eu quedeime coa palabra bioloxía e bioloxía. Entón, a verdade é que tive sorte porque tive moita vocación e despois, cando entrei na carreira, confirmei que adoraba a bioloxía e gustame moitísimo. Entón, claro, todo vino moito máis fácil. Pero sí, é importante, non sei, penso que é importante, primeiro, elexir algo que te guste, que te faga sentir ben, que estás facendo as cousas que queres. Despois que a xente que te rodea te apoie, porque non sempre apoia. A familia, según outro día comentaban un caso xusto ao revés, de un neno que quería ser enfermeiro. E a familia fatal. Para mí é algo completamente incomprensible, pero sigue habendo estes nesgos en todos estes estereotipos, estas cousas que sí, que unha rapaza di que quere unha enxeñería e igual non gusta en casa, e o mesmo que un rapaz quere enfermería tampouco gusta. Entonces, penso que é importante elexir algo que te guste e que te sentas ben facendo, porque iso va a axudar a que tamén pelexes moito máis, estudies moito mellor e todo iso. Non sei, eu desde o principio en ese sentido, tive moita sorte, o tive moi fácil. Ana Freire, o teu tamén foi vocación como de Vanessa? Sí, pero bueno, eu tiña dúas vocacións. Eu por unha parte quería facer medicina porque me gustaba moito o tema médico, pero por outro
penso que isto foi quizá unha ventaxa de ser de pueblo, porque ás veces dicese que, bueno, os rapaces e rapazas das cidades teñen máis oportunidades e despertanse máis os seus, bueno, o que les queren, non? Non por todos os cursos aos que teñen acceso, actividades, etc. Pero precisamente eu creo que tamén por nacer nun pobo pequeno, ás veces tes esa necesidade de buscar en que entreterte, non? Eu acórdome cando era moi pequeniña na tienda que tiñan os meus pais, que era unha tienda de recambios, de automoción e todo isto, compraron un ordenador para levar a contabilidade da tienda, non? Eu entretíame co ordenador, que era un ordenador que nada ten que ver co ordenador de hoxe en día, era un ordenador, eran os anos 88 ou 9, xa non me acordo. Eu era moi pequeniña, era unha pantalla en negro con letras naranxas e eu só podía escribir documentos e imprimilos, non? Entón, escribía cartas aos meus amigos, bueno, eu entretíame porque, claro, por aquel entonces era unha novidade, non? E foi me gustando moito todo este tema, entón, ao final, uns anos máis tarde, os meus pais compraronme un ordenador. E gustaba, me entendía todo o que facía no ordenador, configuraba Windows, bueno, facía aí diferentes cousas, non? E cando chegou o momento de decidir a carreira, eu tiña un dilema interno que, bueno, era difícil de resolver, que era medicina ou informática. E por aquel entonces sí que é verdad que, bueno, eu asesoreime moito, falando con amigos dos meus pais, que algúns eran informáticos ou traballaban en temas relacionados coa informática, outros eran médicos, e sí que é verdad que medicina, por aquel entonces, había moito paro. Algúns médicos facían o MIR 2 veces para ter incluso contratos de 4 anos máis, non? Entón, bueno, aí fui moi práctica e dixen, bueno, pois mira, fago de informática que polo menos o traballo non me vai faltar. Pero casualmente, cando acabei a carreira, empecé traballando en informática biomédica. Traballaba en hospital en colaboración co INIVIC da Coruña e co hospital que por aquel entonces, ahora é o Chuaca, antes era ainda o Juan Canalejo. Así que, bueno, a tecnoloxía é tamén unha mensaxe de que a tecnoloxía permite ao final adicarte tamén ao que tú queiras, non? Porque é tan versátil e tan transversal que ao final podes facer ou podes aplicar o eido que tú queiras. E no meu caso, pois, apliquei na diferentes campos ao largo da miña vida profesional, pero sobre todo a temas médicos, últimamente a tema de saúde mental, pero bueno, que puiden ao final cumprir as miñas dúas vocacións, digamos. Que bonito, Ana, non sei, a outra Sí. Ana Mejías, como chegaches ti a enxeñaría, non? Como Pois a podes miña historia explicar é moi esa parecida de vocación? mi tocaya, de Ana, Sí? porque eu tiña varias vocacións. Eu quería ser profesora, de pequena, e despois, a medida que xa cheguei ao instituto e tal, quería ser médico, non? Por aquilo de coidar a xente, era moi boa estudiante e tal e cual. Pero claro, aparte, gustábame moitísimo a física, que me parecía maravilloso descubrir como pasaban as cousas, que todo o mundo e os fenómenos da natureza e as leis do movimento e todo explicásense dun xeito así tan tangible, non? E aparte tiña o meu pai que, bueno, era un traballador do ámbito da mecánica, do mantenimento, e moitas veces contaba historias de como el arranxaba máquinas e tal. A mí aquilo me parecía, pois, maxia, o sea, decía, que bonito. Entón, claro, pois chegou un momento, claro, ir a Santiago pois era un pouco complicado, e dixen, bueno, pois nada, caí en enxeñería sin saber moi ben onde me metía. Cando me dixeron, bueno, a ti gustate a física e tal, home, se queres ser enxeñeira, que hai industria, procesos, tal, e aquilo sonoume pois eso, bueno, un reto, digo, ala vou. E non estou nada arrepentida porque ao final, aparte de, bueno, disfrutar moitísimo, tamén logrei agora, pois, dar resposta a mi primeira vocación, que era ser profesora. Entón, agora soy enxeñeira industrial, pero ademais profesora na universidade, con lo cual xa cerraste o círculo. Pechei o círculo. Entón, estou encantada. E recordo a canción de Antonio Vega cando decía aquilo de que non hai nada mellor que componer a física é un placer. Pois eso, eu penso que as rapazas hai que motivalas na curiosidade, no descubrir o bonito que é entender o funcionamento e a lógica das cousas, independentemente que da arte, a cultura é outra parte que temos que tamén cultivar moitísimo, e a danza, e todas esas actividades.
pero esa parte de curiosidade eu penso que o que hai que despertar en elas para que despois se planteen opcións, vale? Despois, bioloxía, medicina, dereito, o que queiran ser, pero polo menos que esa curiosidade les leve a plantexarse por que non? Pode ser. Esa foi a miña historia. Moi ben, Ana. Chegamos entón ao final coa última intervención, a de Rosa. Eu creo que as compañeiras, algunhas foi moi vocacional, como o caso de Vanessa, outras dubidaron un pouco máis, como o caso das dúas Anas. Eu quedome un pouco ca mensaxe de que non hai que ter medo, non, Rosa? Non sei como foi a túa experiencia. A miña experiencia foi semellante a de Ana sen metela a medicina polo medio. Non? Eu, a medicina nunca estivo nos meus plans. Eu, igual que Ana Freire, tamén son dunha aldea, entón o que ves, os referentes que tes arredor, pois, bueno, non, eu vexo a exposición que teñen os meus fillos hoxe nun entorno urbano, comigo, bueno, co seu pai, pois, nun entorno académico, e eu non tiña esa exposición. Eu quería ensinar, eu quería ensinar. Simplemente, primeiro maestra, despois no instituto quería ser profe no instituto, e me gustaban os números, me gustaban as matemáticas, e o tive moi claro sempre. Me fixeron dubidar no momento de elixir, porque naquel momento se estaban tan ben as enxeñerías e por que non te faz unha enxeñería? Eu de cacharros non, a min eran máis os números, entón eu me fun a matemáticas querendo ser profesora, simplemente. E así foi ata a terceira, a miña carreira me encantou, hoxe volvería a repetir, e cando decidín a cuestión de dedicarte á investigación, de pensar que isto podía ter unha saída máis aló que a docente, non? Na que tamén estou. Pero, cando menos na Facultade de Matemáticas de Santiago, xa fai moitos anos que sempre que se lle deu unha visión moi práctica, non? Entón, eu sí que vi moi pronto a utilidade que podían ter as matemáticas. En concreto, eu son da área de estatística e o grupo de investigación pois traballaba en temas de predicción medioambiental. Entón, bueno, pois eso te chamaba moito, non? Había moitas colaboracións con xente de enxeñería química, de ecoloxía. Entonces, bueno, vías aí que todas esas matemáticas que ti estabas estudando, todos aqueles modelos abstractos, pois os baixabas a terra e funcionaban. Eu tive apoio de meus pais, por suposto, para entrar, como non, quería ser profesora de matemáticas, estupendo. A cuestión foi despois, cando rematei, se me quero quedar a facer un doutoramento. Entón, a primeira pregunta era, iso que é? Non? Entón, era, mestras, por que non te faz unha oposición? Por que non te faz unha oposición? E recordo unha anécdota, meu pai foi mariñeiro, entón, bueno, eu empecé o doutoramento e el veu 3 ou 4 meses despois de comezo de curso, case por Nadal, un día me preguntaba, ti, que fas aínda en Santiago? Non? Porque era moi difícil explicarlles que, e xa no ano seguinte, cando consigues unha predoctoral e dis, me marcho 4 meses a Estados Unidos, me marcho despois 4 meses a Londres. Isto, eu creo que meus pais votaron coa teima de e despois te fas unha oposición, incluso despois de rematado o doutoramento. Non? Aí coincido tamén con Ana en que hai que abrir portas. E nós temos esa responsabilidade de abrirlles portas tamén polas que vexan que poden pasar, de portas alcanzables. Isto é unha profesión, por suposto, queda moito por facer, o que comentaba tamén Ana nos temas da conciliación, o que nos atopamos despois durante a carreira, algo pasa. Os gráficos de tesoira están aí, entramos 50-50 nas titulacións, cando chegas ao máximo nivel académico, creo que as cifras están en 80, calo menos en matemáticas, nas cátedras 80%, 20%. E os números nos que nos movemos, que pasa? Non? Eu parto de que o talento está uniformemente distribuído, ninguén dixo o contrario aínda. Entón, que ocorre polo camiño? Pero, bueno, a hora de donde debemos intervir pronto, abrir portas que elas vexan que tamén poden cruzar, que se pode chegar, e desde a nosa posición intentar non ser as últimas. Non? Está moi ben que chegar,
Dice, pero e as que veñen detrás, como lles podemos facilitar tamén o camiño, que podemos facer para que as cousas pois sexan máis fáciles para ela do que foron para algunha de nós, non? Moitísimas grazas, Rosa. Quédome eu e seguramente os espectadores e as espectadoras con ideas moi interesantes, non? Con empezar xa dende os niveis máis baixos, con reformular un pouco os libros de texto, con non ter medo, con abrir portas, esperando, non, que este ciclo de ciencia en feminino no que participades tamén sirva, non, para despertar vocacións ás nosas espectadoras. Sen máis, moitísimas grazas, Ana Freire. Gracias a vos, gracias por facer este tipo de sesións que de momento son moi necesarias, esperemos que no futuro non, pero de momento sí, así que gracias de verdad polo traballo que facedes. É un placer compartir esta sesión con estas compañeras tan brillantes. Despedímonos de ti para despedir a continuación a Rosa. Moitísimas grazas por participar connosco neste ciclo. Grazas a vos, grazas a Geciencia, tamén a Deputación, seguide con todas estas iniciativas porque realmente son moi necesarias e nada, un placer pois tamén compartir todo este intre con estas fantásticas compañeiras. Grazas. Grazas, Rosa. Despedímonos entón agora de Vanessa. Moitísimas grazas tamén por participar, por achegarnos, non, o teu punto de vista. Moitas grazas, Laura, e gracias tamén a Geciencia e a Diputación de Pontevedra. Sigo as vosas iniciativas e penso que son moi necesarias aínda hoxe, así que gracias, de verdade. Gracias. Grazas, Vanessa. Despedímonos entón, Ana. Moitísimas grazas, non, tamén á Deputación por todas estas iniciativas que se fan a prol da igualdade, neste caso en concreto por espertar, non, esas vocacións que ás veces tardan un pouco en nacer. Pois sí, la verdade é que ha sido un placer compartir este ratiño con mulleres tan extraordinarias que de verdade que, como dicía ao principio, hai que traballar dende moitísimos ámbitos, coa complicidade de moitos axentes, e sobre todo cun traballo moi continuo. As acciones concretas relacionadas con determinadas datas teñen visibilidade, está moi ben, pero despois todo o traballo durante todo o ano e todos os proxectos que se teñan máis longo recorrido son os que complementan tamén todas estas actividades que son un poquinho así como máis vistosas e máis bonitas, relacionadas sempre con un momento concreto. E, como sempre, bueno, pues hai que seguir fomentando eso, sempre digo mesmo, polo menos despertar a curiosidade e descubrir que as nenas que o talento non ten sexo, non ten xénero e que simplemente o que teñen que descubrir é que oportunidades se abren e decidir por onde queren ir e a por elo, que é moi fácil e sobre todo moi bonito, moi satisfactorio. Eso é o aprendizaxe do que a ti te llena, te gusta e o que realmente merece a pena. Pois moitísimas grazas, Ana, quedamos con esas mensaxes tan positivas. Despedímonos de ti para dar por finalizada esta segunda xornada do ciclo Ciencia en Feminino que arrincou, non, con esta mesa redonda para analizar que é o que acontece, non, porque as nenas non estudan ciencias. Unha actividade que terá continuidade o próximo mércores 22 de marzo cunha entrevista á catedrática de Medicina Legal e directora do Instituto de Ciencias Forenses, Luís Concheiro, Victoria Lareu. A cuarta e última actividade do ciclo Ciencia en Feminino celebrarase o 29 de marzo, de novo, cunha mesa redonda, pero esta vez para analizar a fenda de xénero na ciencia e como podemos abordala. Só queda que o anotedes na vosa axenda. Moitísimas grazas e ata a próxima.